Hoxe en conversa imos a falar con dúas irmás goianesas de pura cepa, Canita e Ca Josefa, das Mangueras, como as conocemos aquí en Goián. Bueno, pois imos a empezar Canita. Ela foi unha muller que alá nos anos 60 tuvo varios críos, sola, sin parexa, sin axudas económicas, sin lavadora, sin pañales de usar e tirar, e soliña sacóos adiante como pudo. Como fixeste, Ana? Iba ao xornal, chegaba do xornal, bañábos, e deitábos, deixaba orciño, e iba a apañar 3 ou 4 camións de polos ou galiñas. E se te puñan malos ou así, como faías? Eu xa deixaba os ben, pero por iso nunca se me puxaron malos. Ana, me imagino que a xente de Goián pois que tamén te botaría unha man para levar todos eses críos adiante ti sola, non? Sí, señora, sí, señora. E axudábanme moito, dábanme de tudo para que dar de comer, e hasta me daban roupa para vestilos e tudo. E hasta me lavaban a miña e tudo na casa. E cocíamos un pedazo de jaliña para que espabilara para logo ir lavar ao tanque, ali no pilón. Ana, me imagino que pasaste moi duro para sacar todos os críos adiante ti sola. Sí, pasei as putas, pero traballei noite e día para mantelos. Pero non le faltei con bistec, se comía un bistec tamén comían eles. Bueno, pois agora imos a falar con Josefa, que o caso dela non foi diferente, ela de pequena servían polas casas, e despois unha vez se casou, vivía do campo. Do campo, claro. Contanos Do algo, campo. Josefa. Tiñamos millo, traíamos millo para a casa, tiñamos erva para os animales, tiñamos 5 vacas na corte, levaba o leite alá, levantábame ben cedo para levarlos, cando non chamaba polo Pepe da Luisa que me truxera, que me viñara a sacar as crías ás vacas, outro día iba eu á casa dele, e tudo, e así, un rollo, e foi así a vida, e a traballar como negros. Bueno, pois agora están as dúas jubiladas, e agora xa cambiou o conto, non? Sí, agora nada, agora somos jubiladas, temos o noso diñeiriño, só botamos unhas patatiñas para nós, unhas virciñas, un tirabieques e iso tudo, logo para fora non traballamos, só para nós, para comer nós. Ti que dices, Nos, Josefa? o mesmo como ela, o mesmo, de traballar, plantar algo para nós, e andar e ir comprar e pasear, e nada máis, ou excursións, ou se algo, ximos algo. Moi ben, pois disfrutai que xa traballastis bastante. Sí, por iso, pero Moi bien, o caso é ter salud. exacto. Tendo salud é a principal. Moi ben. Bueno, pois nada máis, nos vamos a despedir das dúas irmáns aquí, que tuveron tempos moi duros, pero ahora que disfruten, sobre todo con salud, que é o que vos deseamos. Gracias, gracias.